Punto oitavo, moción de Betanzos Novo sobre deportes, pabillón municipal. Portavoz de Betanzos Novo, ten a palabra. Ben, fánnos chegar diferentes persoas vinculadas a entidades deportivas que utilizan o pabellón municipal que dende fai tempo non poden dispor deste todo o tempo que precisan, como veñan facendo estes anos. Betanzos Novo xa trouxo a pleno o caso na que a actual empresa concesionaria desmontou un ximnasio que viñan utilizando estas entidades deportivas situado nunha sala do pabellón, así como as dificultades para utilizar a pista do pabellón polas entidades deportivas, xa que a empresa concesionaria ten outros plans dentro da súa xestión. Bueno, dicir que é verdade que nos trouxemos aquí o tema esta da sala de, bueno, do ximnasio este, e se nos respondera daquela que as máquinas estaban a amañar deso xa fai moitos meses, e que parte das máquinas eran do Concello. Da situación destas máquinas tampouco sabemos nada a día de hoxe. Se continuo coa moción. Betanzos Novo é consciente que estes problemas son froito de ter privatizado o único pabellón municipal destas características e que agora primen os intereses dunha empresa concesionaria frente á actividade de promoción do deporte de varias entidades deportivas que levan realizando a súa actividade alí toda a vida. A todo isto, sumado á pasividade do goberno municipal na realización do plan de deportes, plan que tería que conter un inventario de todas as instalacións do Concello de Betanzos e un programa de coordinación do seu uso por parte das entidades deportivas, fan que este problema se faga insoportable para as entidades deportivas, problema que vai durar no tempo, xa que á concesión lle quedan uns anos para que remate e o Concello de Betanzos volva a dispor do pabellón municipal. Persoas destes clubs deportivos coméntanos que varias veces as categorías inferiores xogaron na Coruña como locais e que este problema vai ir a máis por ter cada vez menos acceso ao pabellón municipal ou incrementar a actividade empresarial da concesionaria. Tamén cónstanos que están mirando noutros concellos veciños para levar parte da súa actividade. Hai que lembrar que a Lei Galega do Deporte, no seu artigo 2, entre outras cousas, cita as competencias municipais no deporte en relación a fomentar, promover e difundilo especialmente en idade escolar, promover e executar no ámbito das súas competencias os programas xerais do deporte mediante a coordinación coa Administración autonómica, así coa colaboración con outras entidades locais, federacións deportivas galegas ou outras asociacións deportivas. Construir, xestionar, ampliar e manter as instalacións deportivas de titularidade municipal, e, no seu caso, a xestión e mantemento das de titularidade autonómica, cuxo uso e xestión lle sexan concedidos, tendo en conta a cualificación adecuada do persoal responsable para esas finalidades. Velar tamén pola plena utilización das instalacións deportivas da súa titularidade, procurar a participación das asociacións deportivas no seu ámbito municipal e na optimización do uso destas e cuidar os seus condicionantes de hixiene e seguridade. Fomentar e apoiar a creación de asociacións deportivas no seu ámbito territorial, especialmente nos centros de ensino, barrios e centros de traballo. Procurar que nos plans de ordenación urbanística se establezan reservas de espazos e cualificacións de zonas para a práctica do deporte, así como de instalación de equipamentos deportivos, levar un censo actualizado no seu ámbito territorial das instalacións deportivas de uso público, tanto de titularidade pública como privada. Autorizar de conformidade cos requisitos xerais a realización de actividades deportivas fora das instalacións deportivas e patrimonio público municipal e organizar campeonatos e eventos deportivos de carácter local ou calquera outra actuación que rebunde en beneficio do desenvolvemento do deporte local, non? Creemos que parte disto non se vén cumplindo con este pabellón municipal e para axudar a mellor planificación, desenrole a práctica do deporte en Betanzos, o Grupo Municipal de Betanzos Novo propón os seguintes acordos. Un, instar ao Goberno municipal a que elabore o plan polo deporte para todos e todas, que será dirixido polo técnico municipal de deportes que ten o Concello. Este plan xa foi aprobado en plenos anteriores á proposta nosa. E instar ao Goberno municipal a levar a cabo as xestións necesarias para resolver satisfactoriamente o problema creado pola falla de previsión e facer o estudo correspondente para a remunicipalización deste pabellón municipal. Portavoz de Betanzos en Común. Gracias, señor alcalde. Bueno, non vou engadir nada porque foi suficientemente prolixo a exposición. Evidentemente vamos votar favorablemente e, igual que antes, vou facer unha engádega. E é o feito de que hai que solicitar, e vamos pedilo tamén por rexistro, hai que solicitar da concesionaria que cambie as canastras exteriores, tanto as pequenas como as grandes, porque están os taboleiros rotos, aros doblados e por aí, que é algo que nos transmitiron algúns veciños tamén, nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Nós estamos completamente de acordo co que propón esta moción. Obviamente, non podemos ter outro posicionamento tendo presente pois que cando se aprobou co noso voto en contra aprobar o inicio do traspaso da concesión do complexo deportivo a esta nova concesionaria, nós xa pedimos naquela altura por moción a este pleno valorar xa a posibilidade de que o Concello asumise directamente a xestión do complexo deportivo. E para que non se me enfade, en vez de dicirlles o que me dixeron, pois, ao chegar a casa poñen o audio do pleno e miran o seu posicionamento. Polo tanto, obviamente, nós estamos a favor da xestión directa do pabillón e do resto do complexo deportivo, agora, tanto agora como hai un ano e medio, e xa digo, non nos imos pillar os dedos votando unha cousa contraria porque a diga outro grupo, pero que ademais este problema de fondo, que é o como utiliza as instalacións de servizo público unha empresa privada, pois é un pouco o que deriva da xestión indirecta, de xestión interesada. Claro, se tú tes unha empresa privada utilizando os espazos públicos, a lógica da empresa privada é ter beneficios, isto é de primeiro de calquera cousa que se estude, incluso un sexto de GB salía, e a lógica do servizo público é outra. Entón, claro, colisionan e quen ten que velar por isto non o fai. Xa digo, nós temos traído situacións relativamente parecidas coa anterior concesionaria, porque o problema é que non é de agora. Entonces, claro, si quen ten que arbitrar porque esas dúas lóxicas, a do beneficio a todo o trapo e a do servizo público, pois non se pisen demasiado, non o fai, ou o fai pouco, ou o fai sen convencemento, ou silencio administrativo, pois claro, hai un problema. Entón, obviamente, todo o noso apoio. E no tocante ao plano de deporte, pois eu, fiel devoto de Santo Tomás, verei e creerei, porque xa van dos orzamentos no que aparece, e a ver para cando é algo certo de todo isto, de outros gastos diversos encargados a la empresa, pero outros estudios e trabajos técnicos, chega a ser algo do que se aproba aquí. E máis nada, voto favorable. Portavoz Popular. Gracias, señor alcalde. Bien, para poner un poco y explicar un poco los antecedentes de lo que aquí se expone. Primero, yo quiero recalcar que evidentemente aquí vino a pleno en su momento la subrogación de la concesión. Una subrogación que aparte permitía, como aquí se manifestó por diversos grupos, incluso por el portavoz que le está hablando, permitía que a la empresa concesionaria en aquel momento y a través del pliego de condiciones, que era la empresa Viaqua, podía subrogar, subconcesionar las instalaciones deportivas del Carregal, y así, como digo, lo contemplaba el pliego de condiciones, con lo cual era un poco absurdo oponerse a algo que venía en el pliego de condiciones. Esto lo quiero dejar claro antes de empezar y de meterme más a fondo en esta historia. Repito, había un pliego de condiciones que contemplaba esa situación y evidentemente que se podía llevar a cabo y venía informada por parte de los departamentos correspondientes del ayuntamiento, tanto de Secretaría como también el jurídico, también hubo un informe como de intervención, con lo cual se contemplaba esta situación. Bien, en aquel momento, y yo creo que aparte estuvimos todos reunidos en una misma mesa, el resto de portavoces, se habló de cómo se iba a llevar a cabo esta situación de subrogación. Se hablaba de las obras pendientes de ejecutar, de las obligaciones que tenía la empresa saliente de esta concesión antes, y valga la redundancia, de su salida, y evidentemente cuáles eran los costes económicos, otros de informes que se hicieron, que tendría que poner para llevar a cabo esta sucesión. Se cumplió todo aquello en aquel momento y, repito, informado correctamente por los servicios técnicos correspondientes. Pero también es cierto, y ya en aquella reunión, por lo menos algún portavoz más lo dijo, pero desde luego el portavoz que le está hablando mencionó y manifestó que era importante que eso se podía llevar a cabo, esa subrogación que se contemplaba en el pliego de condiciones, pero que era importante que hubiera un compromiso de que se mantuvieran y garantizar un poco los derechos de las actividades que hasta ese momento estaban llevando a cabo las entidades, que en aquel momento eran tres, hoy en día creo que ya son dos nada más, pero en aquel momento eran tres. Y después, en sesión plenaria donde se ratificó esta subconcesión de la gestión de las instalaciones deportivas, Este portavoz también, en la intervención, lo primero que manifestó es que nuestro voto era evidentemente favorable, porque aparte así lo contemplaba ese pliego de condiciones, pero evidentemente adjuntado a ese compromiso del gobierno municipal de garantizar, de intentar garantizar los derechos de las actividades de estas entidades. Nosotros somos también conscientes del malestar que aquí se expone en la moción de Betanzos Novo. Es más, hace creo que 2 semanas o 2 semanas y media mantuvimos reuniones tanto con la directiva del Club Santo Domingo de Baloncesto como también con la directiva del Troula FS para, bueno, valorar qué situación es la que se estaba dando y escuchar de primera mano, evidentemente, qué tipo de alteraciones estaban dando y qué tipo de temores y quejas tenían con respecto a su continuidad. Es cierto, tanto por una entidad como por otra, que existe una preocupación, que existe un temor en lo que respecta además a la planificación de la próxima temporada, dado que, bueno, pues, hay una serie de espacios con los que contaban que a día de hoy no disponen. Creo que utilizaban lo que era la sala de prensa, la estaban utilizando como sala de reuniones a inicio o a final de temporada, y es una sala que evidentemente ahora está convertida en sala de spinning, que en su momento eso era la sala de prensa del pabellón municipal. Creo que contaban también con un espacio en la parte baja del pabellón que utilizaban y que habían adaptado, creo que ellos también, con maquinarias como gimnasio de los jugadores, tanto una entidad como la otra, y parece ser que es otro de los espacios del cual carecen. Y también nos manifestaban que tienen una serie de problemas y de malestares con respecto a los accesos, ¿no? Con respecto a dónde pueden esperar los padres a los padres a los niños a la hora de recogerlos, por dónde tienen que entrar, por dónde tienen que salir. Esto provocó situaciones de gran malestar en lo que respecta a los padres, sobre todo en invierno, tener que estar a lo mejor esperando fuera, en vez de poder estar esperando dentro o acceder por otra entrada para poder recogerlos. Y evidentemente la suma de todo esto no solo genera un temor en estas dos entidades, sino que genera un malestar en las entidades, como estaba mencionando, y evidentemente en los padres de los jugadores y jugadoras de estas dos entidades. Nosotros, después de hablar, además con estas directivas, y que nos expusieron detalladamente sus problemas y su preocupación, nosotros habíamos presentado también por escrito, yo creo que fue pues hace 2 semanas también, coincidió un poquito después de las reuniones donde preguntábamos al gobierno si desde la Concejalía de Deportes tenían alguna información del malestar que se estaba dando con respecto a las directivas y a los usuarios de estas actividades. De momento aún no se nos contestó, me imagino que el concejal de Deportes nos dará una contestación en este punto, porque no tenemos la información por parte del gobierno municipal si eran conscientes o no. Nosotros la información que tenemos es que estas entidades sí que manifiestan, y creo que se lo manifestaron algún grupo más, que el ayuntamiento tiene conocimiento de ese malestar y de ese problema que están teniendo. De hecho, aquí hay algo que lo tenía resaltado porque evidentemente es cierto, sí que hay por lo menos una entidad que estuvo valorando la posibilidad de salir de Betanzos. Eso es cierto, señor alcalde, me imagino que usted también lo tiene que saber. Aquí hay un club, por lo menos a nosotros así nos lo dijeron también en Sada, hay un club que se ofreció a jugar en el Ayuntamiento de Sada. El Santo Domingo ofreció salir de Betanzos y jugar en Sada o en instalaciones de Sada, dado que temían por su continuidad con respecto a las actividades en el pabellón de Betanzos. No sé si usted o no es consciente de ello, por lo que nos manifiesta y nos trasladan, usted era consciente de ello. Es unha pregunta que hago. Sí, contéstolle. O que non pode o alcalde de Betanzos enterarse a través do alcalde de Sada que están facendo esas xestións. Yo solo le digo una cosa. Simplemente lle digo eso. Porque o alcalde de Betanzos sí firmou un convenio con esa entidad por unha cantidad importante. Señor alcalde, yo eso no lo discuto. Yo le estaba preguntando, señor alcalde, yo le estaba preguntando si era cierto o no, que veo que sí, pero yo simplemente lo que le aconsejaría es que, hombre, si usted recibe la llamada dun alcalde dun ayuntamiento colindante, como puede ser, no es colindante, pero bueno, dun ayuntamiento de al lado, que es el de Sada, y le dice: oiga, pues mira, hay un club que quiere venirse a jugar a Betanzos, por lo menos, a lo mejor, llamar a esa entidad y decirle: oiga, ¿qué pasa? ¿Qué está pasando? ¿Qué sucede? Algo que creo que no sucedió. Yo simplemente era la pregunta para saber y confirmar si era cierto o no, pero bueno, usted mismo ahora dijo que sí, que se enteró por otro alcalde, en este caso, en el término municipal de Sada. Pero bueno, sí que es cierto que este club, bueno, pues hizo una serie de gestiones ante la preocupación que tienen, oye, que son totalmente legítimas a poder hacerlas, dado su temor a una no continuidad de sus actividades en esta instalación. Con lo cual, este grupo evidentemente ratifica todo lo que se expone aquí. Terminando, por favor. Termino, señor alcalde. Ratifica todo lo que se expone aquí. De hecho, creo que dimos más información a mayores sobre la preocupación existente, y lo que sí que estamos de acuerdo, evidentemente, pues que se lleve a cabo el plan de deportes, estamos de acuerdo, pues, oye, en que se haga las gestiones necesarias para resolver satisfactoriamente este problema y hacer el estudio, no tenemos ningún problema pero creemos que no es una solución a corto tiempo. Estamos totalmente de acuerdo con estos acuerdos. La concesión, si lo pone aquí, termina, no lo ponía, pero bueno, termina en el año 2022, y evidentemente pues la solución que se va a requerir tiene que ser inmediata, ¿eh? Con lo cual nosotros nos gustaría que se añadiera un cuarto punto, ¿no? Un cuarto punto que pusiera, pues, que a Concellería de Deportes, a través dos servicios correspondentes do Concello, leve a cabo a redacción dunha adenda para propoñer ser incluída no prego de condicións actual das instalacións deportivas do pabellón municipal do Carregal e garantir desta maneira os dereitos das actividades das entidades. Evidentemente es una proposición para llevar a cabo la elaboración de esta adenda que tendría que proponer evidentemente el gobierno municipal a la empresa concesionaria. Somos conscientes que tiene que ser mutuo acuerdo, evidentemente, si la rechaza, pues está claro que la adenda no se puede llevar a cabo. Pero es un poco reflejar, ni más ni menos, un compromiso que aquí lo manifestamos todos en su momento, tanto en la reunión previa que hubo sobre esta sucesión, como también en sesión plenaria. Es decir, es algo que quedó grabado, además, ese compromiso de garantizar, con lo cual... Quedou bastante claro a súa posición, vaya. Muy bien, perfecto. Ese es el acuerdo que queremos poner a mayores. Nada más, muchas gracias. Portavoz socialista. Vale, grazas, señor alcalde. Eu voume centrar na moción, en o que aquí trae Betanzos Novo. Primeiramente, quero sinalar que o noso voto vai ser favorable, porque concordamos máis ou menos nos tres puntos que aquí propoñen, pero bueno, queremos facer unha serie de aclaracións, porque consideramos ou que non están completamente informados, ou, bueno, non sei. Miren, actualmente, a marxe das actividades que realiza a empresa concesionaria nas instalacións, o uso e gozo do polideportivo municipal correspóndese a tres clubs, e non a dous. O Troula, o Club de Baloncesto Santo Domingo e o Club Kickboxing Caneiros. Os dous primeiros gozan do uso da pista tanto para adestramento como para competición, e dunha estancia onde gardan material e utilizan como despacho. Mentres tanto, o Club Kickboxing Caneiros dispón dunha sala onde realiza os seus entrenos. En canto ás horas das que o seu grupo fala na moción, quero indicarlles que nin desde este goberno e en particular dende esta concellería tocáronse e nin se permitiu que se tocaran os horarios de uso da pista do polideportivo. E para aclararlles aos presentes e aos oíntes, direilles que os horarios son os seguintes. Troula, de luns a venres de 4 a 8 da tarde e a maiores luns, martes e xoves de 9:30 a 11 da noite. E a maiores tamén o uso da pista os sábados pola tarde para a celebración de competicións. En canto ao Club de Santo Domingo Betanzos, mércores e venres de 8 a 11 da noite. Horarios nos que adestran cadetes, equipo junior e equipo EVA. A maiores dos partidos de competición, onde empregan os sábados pola mañán para partidos do equipo infantil e cadetes e os domingos para competicións de equipo EVA, equipo senior, equipo junior femenino e equipo masculino e equipo sub-22. Con todo, e como complemento ao polideportivo municipal, e tamén con xestión, a través dunha xestión que fai anualmente esta concellería, este goberno, cos distintos centros, o Santo Domingo goza do uso dos polideportivos tanto no Francisco Aguiar como no Francisco Vales Villamarín, desde as 6 da tarde ás 10:30 da noite. Estes horarios son os que veñen gozando estes dous clubs nos últimos anos e co cambio de concesión non se viron e tampouco se virán modificados en ningún momento. Tamén falan dunha sala que era empregada puntualmente por algún membro destes clubs, que foi habilitado para uso e goce do club kickboxing. O club de kickboxing, que utilizaba unha sala contigua a este ximnasio que se atopaba nun estado máis que lamentable e que foi rehabilitado para a realización de múltiples actividades como son zumba, pilates, yoga, step, aeróbic, tonificación, HIIT, aerolatino, spinning, circuit training, actividades que antes non se realizaba, pero que agora, coa actual concesionaria, lograron incrementar o número de abonados de 1.192 que había no mes de outubro aos 1.776 que hai con data do día de onte. Estes abonados, que tamén son veciños e veciñas, tamén hai que consideralos como deportistas. Falan de que varias veces categorías inferiores de algúns destes clubs xogaron como locais na Coruña. Pois decirlles que a esta concellería só lle consta que nesta tesitura atópase os benxamíns e alevíns do Santo Domingo, que xogan nas pistas do Agra 2 e xogan alí porque así o establece a Federación Galega de Baloncesto, na que todos os equipos da provincia xogan como locais. Falan de pasividade na elaboración do plan de deportes. Non lles vou a negar a lentitude, pero cando falan de pasividade, imaxínome que falen en pasividade en todo o que se refire a traballo. Pois nisto, déixenme manifestarlles que non podo estar máis en desacordo, porque entre outras tarefas, o técnico de deportes, ao que desde aquí lle quero agradecer públicamente o seu traballo, realiza apoio técnico tanto en todas aquelas actividades que realizan os clubs como as que lle encarga o Concello, as cales lle obrigan a ocupar practicamente a totalidade das súas horas de traballo e, en moitos casos, sábados, domingos e festivos. Tamén falan da lei do deporte, concretamente da falta de fomento do deporte por parte deste goberno. Creo que nos últimos anos leváronse a cabo diferentes iniciativas desde este concello, como son a impartición durante o ano de clases de ximnasia aos nosos maiores, clases de ximnasia a usuarios e usuarias de Paimeni, xornadas de senderismo nas que se mobilizan máis de 150 veciños e veciñas, próximamente o Día de Deporte, ou ben coa colaboración de diferentes entidades que fan que todas estas iniciativas sexan moito máis fáciles que no seu conxunto lograron mobilizar a máis de 6.200 deportistas. Deportistas que son incentivados ao deporte a través dos seus clubs, do seu esforzo individual, pero tamén co respaldo do Concello de Betanzos. Este respaldo reflíctese nos clubs e asociacións deportivas en apoio técnico, distincións como a Gala do Deporte, apoio en premios, trofeos, medallas, nos convenios e subvencións que acabamos de aprobar neste orzamento, orzamento que, por certo, e xa que falamos do Polideportivo Municipal, tamén recolle unha partida para a compra dun marcador electrónico, cumprindo así coas demandas do Santo Domingo de Outroula, e como xa fixemos en pasados anos coa compra de canastras homologadas, porterías homologadas, redes de protección, en todo aquilo que lles fixese falta tanto en material como en apoio técnico. E eles sábeno, e como non pode ser de outra maneira, así seguirá sendo. E remato dicindo que quero reiterar o compromiso que ten este goberno, en particular a Concellería de Deportes, no apoio do deporte betanceiro, cos deportistas betanceiros e con todas aquelas entidades que traballan a prol do deporte na nosa cidade. Nada máis polo de agora. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, bueno, en primeiro, aclarar que cando hubo cambio de empresa, Betanzos Novo votou non. Non é un cambio de posicionamento neste aspecto, non. Votou non tamén porque non quería que Acuages se fora sin aportar o que tiña que aportar. Acuages foise e non aportou. Veremos a quen lle dá o tempo a razón. Despois aquí o problema que hai é que Acuages lle daba máis ou menos igual a xestión do pabillón e ahora veu unha empresa que quere xestionala porque de eso se trata, quere quitarlle o maior beneficio posible. E miren, Betanzos é pequeno, non? Aquí máis ou menos conocémonos todos, e a todos os grupos se lle pode achegar xente a decir a súa versión dos feitos, despois a pode corroborar máis, a uns lle din unha cousa, a outros lle din outra. A outros non lle dirán nada e din que lles dixeron algo. Bueno, aquí é de todo. Tamén non sei como bueno, nos acaban de anunciar que van a apoiar a moción, e non sei como poden apoiar a moción despois do mundo de luz e color de maravilla que nos pintou aquí o concelleiro de Deportes. Eu simplemente traigo aquí esta moción cuns problemas en concretos e aquí se me respondeu co seu resume particular que podo concordar con gran parte da maioría, pero nestos puntos que traigo aquí na moción, pois non. Nada máis e moitas gracias. Portavoz. Bueno, dicirlle o portavoz do Partido Popular que, si se dá conta, no noso punto 2 pon instar ao Goberno municipal a levar a cabo as xestión necesarias para resolver satisfactoriamente o problema. Eso entra dentro das xestións necesarias. Concreto, es un acuerdo concreto de una actuación, una acción de manera inmediata para reforzar, evidentemente, esta xestión. Sí, eso Non es unha manteña un xestión, diálogo, por favor. Es unha Sí. xestión Portavoz sí, unha xestión necesaria, sí. Sí. Termino, non? Portavoz de Betanzos Segundo. Grazas, señor alcalde. Se nos apremiou a que fuéramos breves e eu fixen caso. Craso error. Pero non vou ahora a estenderme. Simplemente que, en certo modo, e a veces nos vamos da moción, sin restarlle importancia ao todo o que se falou aquí, que é problemática, nós vamos a apoiar a moción <laughs> que presentara o Betanzos Novo en toda a súa extensión e cos acordos que aquí salen, nada máis. Portavoz nacionalista. Entón non se admite a emenda do PP, entendo eu, non? Ahora, entre ahora e o paseo que nos dieron eu me perdín por completo, verdad? Modificar o pliego de condicións pode supoñer po Concello que tiña que pagar máis ou menos, cambia as condicións de todo, os cambia por unha parte e os cambia por outra parte. Cambia as condicións tamén pode cambiar as condicións por as dúas partes. Non é, cambiamos o pliego, a empresa o deixa cambiar e xa está. No, no, esa empresa pode dicir, oye, pois se cambiamos isto, <laughs> Eu creo que o que din eles teñen cabida dentro do noso punto 2 de levar a cabo a xestión necesaria, e non creo que desa xestión necesaria houbera unha mala negociación por parte Para resolver do Concello. Cando se cambia un pliego de condicións, se cambia todo, para ben e para mal. E tampouco hai que cambiar as condicións a costa de en cheque en blanco. Portavoz popular, No, sí, non moi quería falar, que estaba no Ah, está, sí, perdón. Eu é por aclarar, Perdón. Claro. Ten razón, portavoz. Xa sei que Sí. solo son un e últimamente, además, pois non lles interesa moito o que conto, pero, bueno, o meu minutiño de gloria teño tamén. No, precisamente preguntaba polas incidencias a nivel de contrato e de canon da cuestión. Por eso, precisamente, pero bueno, se non se admite polo que se expresou agora amplamente, pois aforro. E, polo tanto, home, non sei, efectivamente, se o río sona será que leva auga, non? Digo pola intervención do goberno e polo que a todos nos vai chegando, porque efectivamente o que máis o que menos convive con alguén que en algún deses clubes que están no polideportivo pois fai actividade. E logo, a partida do marcador, di vostede que para iso no orzamento non poñía nada, eh? Así de claro. Nada máis, moitas grazas. Sí. A ver, lo más breve posible. Nada, explicar... Bueno. Explicar que simplemente nuestro acuerdo que proponíamos era algo más concreto y como solución inmediata, porque evidentemente termina, lo dije antes, en el 2022 intentamos buscar una solución inmediata que no significa que se vaya a aceptar, evidentemente, es la redacción de una adenda a incluir en el pliego de condiciones. De momento solo se habló hasta ahí, una adenda a añadir al pliego de condiciones y reflejar ni más ni menos el compromiso que tuvimos aquí todos, de que se garanticen unos derechos sobre las actividades de las entidades deportivas que allí juegan. Es tan simple como eso. Otra cosa es, evidentemente, pues que la otra parte fundamental, además, que forma parte de esta concesión, la acepte. Oye, pues si no la acepta, pues evidentemente. Claro que no se puede incluir la adenda, pero lo que proponemos es que la concejalía, con respecto con los servicios técnicos correspondientes, se elabore esa adenda para reflejar ese compromiso. Concejal de Deportes, me gustó que hiciera mención a una... Sí, termino. Una serie... Sí, termino. Que hiciera mención a una serie de investimentos ahí. Tenía razón el portavoz del BNG, no me reflejado, pero mire, me alegro que hable de lo de las canastas. Me alegro que se pusieran, porque fue una iniciativa aprobada aquí a propuesta del Partido Popular. Se lo recuerdo, sí. Tiene la moción ahí. Una moción que me alegro que lo comentara, quiero decir, me alegro que comentara ese investimento porque fue una necesidad que nos trasladaron, que nosotros trajimos a pleno y evidentemente se aprobó con unanimidad y se llevó a cabo. Simplemente, termino, señor alcalde. Es evidente que si hay un malestar, si hai un malestar con estas entidades, hai que solucionarlo. Y entonces tienen una postura bien fácil. Si ustedes están a favor de todo esto, no tendrán ningún problema en reflejar su compromiso a garantizar los derechos, el derecho que hasta la actualidad tenían estas entidades. Usted habló de su libro, evidentemente, las directivas de estas entidades pues creen que la situación es otra, creen que incluso falta información por parte del ayuntamiento sobre las posibles situaciones que están dando y, evidentemente, déjeme recomendarle algo si las entidades deportivas del tamaño 3 minutos. como son Troula y Santo Domingo, y a los niveles a los que están, reflejan tanto una como la otra malestares y preocupaciones, por algo será. Por algo será. Por algo será. Termino, señor portavoz. Termine, hombre, termine. Termine porque eu creo que xa está. Señor alcalde, termino. Ben, mire, xa vou a intervenir xa directamente. Yo no vine ni a hablar de mi libro, ni de un paraíso de colores, ni a hacer un relatorio idílico. Vine a hablar de datos concretos y no vine a vender aquí nada. Es la realidad, los clubes lo saben, puede gustar más o puede gustar menos, pero es así. Y luego, en cuanto a los acuerdos, no sé si me escuchó el portavoz de Betanzos Novo, pero hablé de todo, menos uno, que es el tercer punto, que le digo que lo apoyamos también, como ya dije en un inicio. Y al portavoz del BNG, decirle, que ya sé que tuvieron una semana para mirar el presupuesto, que dentro, búsquelo, del presupuesto hay una partida de 12.000 euros para equipamiento deportivo. Y dentro de esa partida se va a dotar al Polideportivo Municipal de un marcador electrónico. E como se chama a partida? Que rótulo ten? Pois mira, Mobiliario. programa cultural, inversiones... No, a partida, nome da partida. Por favor, señor portavoz, deixe terminar. Portavoz nacionalista, deixe terminar ao portavoz socialista, porque el respetou o seu uso da Equipamiento palabra. deportivo, le estoy diciendo, 12.000 No, ese é o programa. Termine. Está. Termine, señor. Termine. Nada más que decir que vamos Ben. a apoyar favorablemente Ben. a esta moción y bueno, y trataremos de Eu quero como ya venimos perdón, acabo ahora. Sí, como portavoz venimos socialista. haciendo durante el Ben. último año, Ben, eu quero continuar trabajando con los clubes y entidades deportivas deste concello. Nada máis. Ben, quero manifestar o seguinte. Primeiramente, me sorprende un pouco pois oír de que se fala dun temor. Eu aquí o que temos é que falar de realidades, non dun temor. O temor, pois mire, eu hasta teño temor a veces, mire, hoxe cando viña no coche estaba empezando a chover, pois hasta traía temor, viña despacio. Sí, entonces, vamos a ver, no próximo pleno se vai a traer aquí un informe do técnico competente de deportes municipal con respecto á situación que se detecte e por parte do concellal. E así mesmo se vai a traer un informe xurídico de secretaría das posibilidades de remunicipalización do tema. Se lles parece ben, independientemente dos acordos que aquí acabamos de adoptar. Señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto oitavo, moción de Betanzos Novo sobre deportes pabillón municipal. Votos a favor. Unanimidade.